O concurso gastronómico máis que tapas desenvolveuse as fins de semana do 22 de novembro ao 9 de decembro, coa participación duns 16 locais hostaleiros da comarca, unha cifra que dende Arousa Norte, entidade promotora da iniciativa, pretenden que se incremente de cara a vindeiras edicións. Animar a xente que participe máis neste tipo de eventos, que sexa valente, que temos que facer deste tipo de eventos, temos que crecer, e a mostrar a potencialidade, non agochar a non ser nerviosos, que temos un potencial tremendo, pero nos falta demostrarlo máis aínda aos demais e aos nosos veciños. Por lo tanto, pediría que na próxima edición participara un poquinho máis de xente, ainda que participou bastante. Das valoracións recibidas nas que se puntuaba tanto a presentación como o produto empregado, e despois de realizar o correspondente reconto, resultou gañador o local Mimanda Picone, da Pobra do Carmiñal, cunha tapa realizada a base de navallas confitadas con esfoglia crocanti e pesto de navizas sobre escuma de boniato e mexillóns. Por detrás del quedou o restaurante do Barbanza Golf, de Macenda, en Boiro, que ofreceu aos seus clientes un roliño de polo con salsa de froita de ameixa sobre puré de patata e boletos. En terceiro lugar, a Recoveira de Ribeira, que realizou unha tapa de hamburguesa de boletos e castañas, con cachelos e salsa de viño mencía. Agradecer aos establecementos participantes deste ano que se esforzaron moitísimo en facer tapas de moita calidade e tamén a todos os participantes que, degustaron os produtos que serviron os diferentes locais por toda Arousa Norte. Os tres locais hostaleiros recibiron de mans dos responsables da mancomunidade os seus respectivos premios. 3 cheques de 500, 300 e 200 euros. O gañador desta edición tivo ademais un xesto solidario, xa que optou por doar íntegramente o seu premio en metálico á xunta local da Asociación Española contra o Cancro da Pobra. Dende Arousa Norte valoraron de xeito positivo esta iniciativa, destacando a boa acollida un ano máis do concurso, que como novidade nesta edición tivo tamén música en directo e pasarrúas durante as fins de semana nas que se desenvolveu o concurso.